Boas de novo. Continuamos con outro dos vídeos onde iremos reseñando, comentando as diferentes presentacións que tivemos no marco do curso de formación, de avaliación formativa que fixemos varios docentes da EOI de Santiago na Universidade Metropolitana de Oslo entre o 4 e o 8 de abril. Entón, hoxe tócanos, penso, a última das ponencias da cuarta xornada. Esta foi unha ponencia telemática e estivo ao cargo da profesora Tomais Rusoliotti, que traballa para a Universidade de Aristóteles de Tesalónica, un nome moi bonito para unha universidade. Entón, esta ponencia foi sobre a avaliación dinámica dos textos escritos ou das producións escritas. Entón, bueno, como ides ver no resumo que vou facer a continuación, pois basicamente foi unha presentación e clarificación de que é iso de avaliación dinámica, centrado na escrita. Iso é unha parte da presentación. A outra parte da presentación foi a explicación dunha investigación e dos resultados de dita investigación feita con 4 estudantes, penso que eran, non sei, rusos estudando B2 de grego en Grecia. Entón, que dicir desta sesión? Bueno, estou intentando non sonar demasiado crítico. A ver, foi unha sesión un pouco teórica, ou mellor dito, máis que un pouco, foi unha sesión moi teórica, moi baseada nas investigacións da doutora Rusoliotti. Bueno, resultounos primeiro difícil ver a conexión directa con a avaliación formativa nesto da avaliación dinámica, aunque, bueno, se hai unha conexión que comentarei cando vaya desenvolvendo un pouco máis esta presentación. Moi académico, moi académico. E ademais, a terminoloxía que empregou a docente para explicarnos o que era a avaliación dinámica resultounos moi confusa. Eu lembro estar escoitando a docente e mirando para os lados e mirando para os compañeros dicindo, pero isto que é exactamente? Porque, como veredes, por exemplo, na avaliación dinámica fálase de mediación, no examen, bueno, no examen non, na investigación que se fixo, fálase da técnica do sándwich, pero claro, para nós como profesores de hoy, a mediación é unha cousa moi ben definida a partir do volumen acompañante do Marco Común Europeo de Referencia para as Linguas. Entón, temos moi claro que é mediación nese contexto. No contexto da avaliación dinámica é outra cousa realmente. E igual a técnica do sándwich. A técnica do sándwich que a estudamos en avaliación formativa, pois, bueno, é un método de suavizar o feedback para evitar que fira a sensibilidade do alumno, pois normalmente metendo algo negativo en unha crítica, feedback negativo entre dous elementos de crítica positiva, como nun bocadillo. Pero aquí era outra cousa a técnica do sándwich. Entón, claro, isto non é culpa da docente, pero a explicación realmente nos desconcertou. Acordome estar sentado confuso. Aparte, era a última sesión do cuarto día, entón, claro, nas últimas sesións tamén estamos xa un pouco máis cansados e un pouco máis espesos todos, non? Pero bueno. Bueno, vamos alá. Entón, para empezar, temos que aclarar todos estes conceptos de que é a avaliación dinámica. Entón, para empezar, a docente, bueno, logo unhas preguntas, e isto é positivo, tamén hai que mencionarlo, fixo varias destas actividades tipo Kahoot, de mini cuestionario, ou enquisa, máis ben, preguntándonos que puxéramos as nosas opinións sobre o conceptos e despois aclarábamos, non? Entón, para entender a avaliación dinámica, o primeiro concepto clave, pensando a parte en avaliación dinámica da escrita, é cando avalías un texto dun discente,
cal é o teu enfoque? Porque hai dous enfoques realmente. Hai un enfoque no produto da escrita e un enfoque no proceso da escrita. Entón, bueno, isto debería resultar relativamente obvio, pero cando falamos dun enfoque no produto, o produto en galego, que non leva C, estamos pensando en poñer o foco da avaliación no resultado, non? Pois no texto que se creou. Entón, pois, a estrutura da linguaxe que se emprega, o coñecemento gramatical léxico que dito texto testemunha, a imitación de modelos textuais, de tipoloxías textuais que lle damos ao alumnado para que cree un texto dese tipo, carta de reclamación, informe nunha empresa, ensaio ou artigo a favor ou en contra, etc. Non? Entón, este enfoque que podemos ter na avaliación pode estar enfocado ao produto. Entón, ao que analizamos é o produto. Pero, por outro lado, podemos ter un enfoque no proceso de escrita. Entón, aquí, en vez de avaliar ou en vez de centrarnos no resultado final, analizamos o proceso en sí. Como foi ese proceso de creación de dito texto e, polo tanto, de aprendizaxe do alumno. Houbo borradores, traballouse con varios borradores, como se cambiou dun borrador a outro, houbo interaccións e revisións, entón iso que se mide, ou a xeración de modelos, isto é que mides nun modelo procesual, non o produto final, senón o proceso que levou a elaboración dese produto final. E a avaliación dinámica vai estar particularmente interesada neste segundo tipo de enfoque, non? No enfoque no proceso. Como explicaremos máis adiante, porque a avaliación dinámica conecta un pouco con o que ás veces se chama noutra literatura académica deste eido en assessment, como se di? Assessment by learning. Ou seja, a avaliación é parte do imbricada do proceso de ensinanza-aprendizaxe. É parte de aprender, é a avaliación para aprender. Ou avaliación a través da cal se aprende. Bueno, pois temos primeiro estas dúas ideas. Outra idea moi importante, a avaliación dinámica conecta con Vygotsky, o famoso pedagogo e teórico da pedagogía e do seu discípulo Luria. Isto levoume nun viaxe, como se din, down memory lane, ao CAP de fai 20 anos atrás, non? Entón, este concepto de avaliación dinámica está moi vinculado, está moi vencellado a Vygotsky e a Luria, non? Eles fan unha especie de definición, penso que foi Luria, de que a avaliación dinámica é a pescuda de diagnosticar e facer avanzar ao estudiante. Entón, isto conecta co que vos acabo de dicir, assessment by learning. Entón, na literatura científica, aqueles que non están moi cómodos moitas veces coa etiqueta de avaliación formativa empregan outras, como son assessment, diferencian o assessment of learning, que sería un pouco como a avaliación máis tradicional, assessment for learning, que sería, non é exactamente o mesmo que a avaliación formativa, pero bueno, vai solapeándose. Aí a avaliación ten como fin mellorar a aprendizaxe e finalmente tes tamén assessment by learning, non? Onde a avaliación está é unha ferramenta posta ao servicio do proceso da aprendizaxe en sí. Onde sí, basicamente iso. Entón, parte disto é a proposta da avaliación dinámica, non? A avaliación é un instrumento máis, é unha parte do proceso de ensinanza-aprendizaxe. Entón, bueno, e aí temos unha definición que vou a traducir. A anterior era exactamente unha definición. Esta é a definición máis así fetén, non? Entón, dinos, a avaliación dinámica integra a avaliación e a instrucción nunha actividade unificada e sen fíos, dirixida cara a promover o desenrolo do alumno a través de formas apropiadas de mediación que atenden as habilidades actuais do individuo ou, en algúns casos, do grupo. Esencialmente, a avaliación dinámica é un procedimento para, de xeito simultáneo, avaliar e promover o desenvolvemento que ten en conta a zona de desenvolvemento próximo
dun individuo ou dun grupo. Entón, como vedes, esta definición de avaliación dinámica conecta moito con teoría vygotskiana, incluída a zona de desenrolo próximo, que é un concepto vygotskiano de manual. Pero a idea base, como vedes, é que tanto a avaliación como a instrucción únense para promover ese desenrolo do alumnado a través de varias estrategias que utiliza o profesor, que son o que lle chaman aquí a mediación, varias formas de mediación, pero é varias formas de estrategias que utiliza o docente para facilitar que o alumno poida chegar a desenvolver a súa zona, as súas habilidades na zona de desenvolvemento próximo. Entón, bueno, dous conceptos importantes para definir tamén relacionados coa avaliación dinámica, ahora que xa temos a súa definición global, bueno, tres subapartados. Entón, o proceso de escrita e o de avaliación son considerados como parte dunha experiencia social dinámica. Entón, non se separa o proceso de escritura e a avaliación de escrita. Son parte dun proceso común e, como digo, social. Entón, isto é o elemento vygotskiano, non? A parte da linguaxe que é unha actividade social feita con outras persoas, que conecta con Vygotsky, pero tamén cos seus sucesores, co constructivismo e co enfoque comunicativo ou lingüístico tamén, que é o que seguimos nas escolas de idiomas, non? A aprendizaxe de linguas e o uso de linguas como parte dunha actividade de socialización con falantes, con outros falantes. Entón, tamén é importante que a avaliación dinámica define ou redefine o potencial de aprendizaxe do estudante e aumenta as súas destrezas coa contribución do mediador docente. Entón, o docente é un mediador que o que fai é colle a persoa co seu potencial actual e axúdalle a levar ese potencial máis alá, desenvolver as destrezas que lle permiten ir máis alá. E aquí é o concepto clave, xa o mencionamos, é a zona de desenrolo próximo de Vygotsky, non? Esta é a idea que estudaríades no CAP ou se fixechedes no máster do profesorado. Segundo Vygotsky, o proceso de aprendizaxe vese constreñido polo feito de que unha persoa, por exemplo, non pode saltar do que xa pode facer ou do que xa sabe ao que non pode facer. Hai como tres círculos concéntricos, non? Está o que a persoa xa pode facer, o seguinte círculo, que vai a ser a zona de desenrolo próximo, é o que pode facer con axuda, e aí onde entran os compañeiros e o docente que axudan ao discente a chegar ese máis alá, e logo xa hai o terceiro círculo, o que aínda non pode facer o discente. Entón, claro, a mediación, como se define aquí, non ten nada que ver coa mediación lingüística que estamos acostumados en escolas oficiais de idiomas. Conecta en parte con ela no sentido de que unha das tipoloxías de mediación é a mediación pedagóxica, que é a mediación que pode xercer incluso un estudante, un aprendiz, por si só, onde un é mediador dun mesmo, pero tamén pois cun docente que fai de mediador, que ten esa faceta de conexión co educativo pedagóxico, non? Cando aprendemos necesitamos un mediador. Frente á visión típica moitas veces do docente como fonte de sabedoría, outra visión é ver o docente como mediador, como axudador, que nos dota das ferramentas para que nós pola nosa conta aprendamos, pero necesitamos ese feedback, ese impulso que nos dá o profesor mediador. Entón, a mediación aquí refírese estrictamente ás estrategias que implementa un docente nun entorno de aprendizaxe interactivo para permitir que o discente explore e avance nese diálogo docente-discente cara a zona de desenrolo próximo, non? Entón, isto faise mediante feedback. Este feedback, bueno, pode ser de varios tipos, no artigo académico do que se nos falaba, distinguíanse dous, o implícito e o explícito, e poñíase unha escala que forma un continuo dende o 0, puxen aí do 1 ao 12, pero realmente do 0 ao 12, onde o 0 representa o máximo grado de feedback explícito e o 12 representa o máximo grado de feedback, perdón, o 0 é o implícito e o 12 é o explícito. Ou seja, no 12, como vedes aí tedes a tabla á esquerda, entón no 12 o profesor dá exemplos do modelo correcto. Entón o profesor dixe, no, é así, ta. Mentras que en 0, o profesor, bueno, aí chamalle tutor,
pregúntalle ou pídelle ao estudante que lea e que busque cales son os seus erros de xeito independente. Entón, pues, tedes aí, e no medio hai diferentes gradacións, non? Dende o máis implícito ao máis explícito. Estrategias de mediación que utiliza un docente, pois pédelos aí, pois o eloxio, compartir, regulación de tarefas, retos, bueno, diferentes cousas que pode facer o docente. Vale, entón esta é a parte teórica. Entón, vale, pois explícasenos isto, explícasenos o que é este concepto de avaliación dinámica, explícasenos os seus conceptos clave, tamén non entrei en todo o detalle, pois eso é algún cadro onde se destacaban as ventaxas da avaliación dinámica fronte á avaliación estática, como máis favorecedora para o estudantado. Entón, bueno, esta é a teoría e cal é a práctica, bueno, a práctica investigadora, non? A práctica docente non, ou aplicada a nosa. Entón, pois, a autora fixo un estudo para comprobar a efectividade de estrategias de mediación e feedback escrito en 4 estudantes adultos de grego como lingua estranxeira a nivel B2. Chama a atención que fosen 4. A ver, eu non son un gran coñecedor da pedagogía, das súas técnicas. Si teño serias dúbidas sobre o seu estatuto científico, como na maior parte das ciencias sociais, dado que non teñen poder predictivo ou non poden formular leis xerais necesarias, por a propia materia ca que traballan os seres humanos son extremadamente aleatorios, caóticos, teñen comportamentos moi difíciles de predicir, os profesores vémolo a diario nas nosas aulas, é dicir, o mesmo alumno responde de xeito diferente en días diferentes ao mesmo formato de feedback, a mesma persoa, xa non digamos pois, todos os componentes dunha clase ou todos os teus grupos do mesmo nivel, quero dicir, cousas que funcionan con uns non funcionan con outros, ou ás veces funcionan, pero ás veces non funcionan tampouco. Entón, claro, isto é complicado para facer estudos e sacar leis xerais aplicables. Entón, o que veñen a facer moitas das disciplinas sociais é estatística realmente, bueno, fan estudos controlados, con grupo de control e grupo testeado, pero vamos, os estudos dese estilo que a mí me resultan fiables son non os cualitativos, senón os cuantitativos. Cando fixeches un estudo cunha cota moi ampla, moi significativa de grupos con as condicións máis ou menos similares, pero números que haxa cantidad, os resultados pois, poden ser un pouco máis fiables. Se faz un estudo con 4 estudantes, que por forza ten que ser un estudo cualitativo, o risco de pouca extrapolabilidade dos resultados, porque a mostra é moi pequena, é moi doado que sexa unha mostra onde o bias, os presuizos, inflúan na selección e na interpretación, bueno, é moi alta. Pero, bueno, eu non son un científico investigador destas cousas, pero, bueno, solo que a investigación fose de 4 persoas chamoume a atención, e non para ben, chocoume. Pero, bueno, vale. Entón, fixose esta investigación, 4 estudantes, nada, que se fixo pois, comprobar se había diferencias antes ou despois de dar este tipo de feedback, este tipo de avaliación dinámica, e ver que áreas melloraron ou que áreas non melloraron. Bueno, isto chamoulle a investigadora, a profesora, o método sándwich, que nos resultou moi confuso polo que vos dicía antes, porque o método sándwich é unha cousa moi específica en avaliación formativa. Entón, aquí, o que se refería co método sándwich tamén é, de novo, un pretest, un post-test, unha mediación no medio, pois o pre e o post-test fan de pan do sándwich, non? Entón, aquí a idea é que a investigación ten 3 procesos. Entón, o pre-test, que é onde vemos o que xa son capaces de facer os usuarios. Logo temos a mediación docente, e finalmente no post-test medimos a onde chegaron eses discentes e se a intervención, e se a mediación tivo efectos positivos ou negativos ou ningún. Entón, cales foron os resultados da investigación? Bueno, pois
antes da intervención, ao parecer, os textos dos estudantes carecían de contido, de desenrolo e de coherencia axeitadas. E fixose a intervención, douse feedback, practicáronse estrategias durante esa intervención como o brainstorming, grouping ideas, a planificación, a autoavaliación, a revisión, e experimentouse unha mellora. Basicamente, a melloría estaba cuantificada en resultados, que supoño foron resultados de probas ou de notas dadas a textos avaliados. Entón, sacaron mellores notas despois. Aunque, de xeito selectivo, non? Por exemplo, non se observou ninguna mellora no léxico ou en elementos de mecánica, non? Si se observaron melloras, incluso melloras moi significativas na conexión dos argumentos, co tema que había que desenrolar, organización do contido e tamén no uso da gramática. Moi ben, chegamos á conclusión. Que lle sacamos nós como docentes de escolas de idiomas e como persoas, como docentes interesados en aplicar a avaliación formativa ás nosas aulas? Bueno, realmente non sabería dicirvos. Quero dicir, isto tivo seu interese, esta presentación, vale, pois aprendín o que era a avaliación dinámica, pero, como vos digo, non a vexo moi conectada ou moi aplicable á avaliación formativa en xeral, agás no sentido en que unha avaliación dinámica, por ese enfoque constructivista e vygotsiano, é evidentemente pois algo que vai nesa liña do assessment by learning, non? Entón, convertir o propio proceso de aprendizaxe nun proceso de avaliación. A parte diso, pois, de novo, por exemplo, no tipo de proba, vin o tipo de feedback que daban os profesores. É o tipo de feedback, tampouco me resultou moi útil eses exemplos que vin, porque claro, era un tipo de feedback moi correctivo, moi básico, moi de cousas de erros gramaticais, cousas que eu fago pouco, a verdad, pero eu tamén traballo nos niveis CES. Entón, normalmente non dou ese tipo de feedback nese formato. Entón, foi unha presentación de certo interese, pero non vexo que lle sacase nada que podo utilizar directamente, non? Pero, seguramente vos lle vexades algo. Nada, é isto, é todo por hoxe.